Colaboran con este programa Viaxes Zafiro Tours Vilagarcía. Todos os destinos ao teu alcance. Desfruta das túas viaxes e vacacións sen preocupacións. Sabedes por que dou tan boas patadas no cu? Porque me arregla as botas este home. Xoques, son ferro, arreglado as botas aquí. Ei! Co permiso de Nemo Bandeira, Muebles Piñeiro. Creamos fogar, vestimos vivendas e diriximos proxectos. Visítenos en Caldas. Tecmalín. Ofrecemos todo tipo de maquinaria de limpeza profesional. Somos servizo técnico para a provincia de Pontevedra das marcas Karcher e Kruger. Multiópticas Vilagarcía, sexas como sexas, hai unha mod de multiópticas creadas para ti. Descúbreas. Cristalería Rías Baixas, un traballo delicado e transparente. En Cristalería Rías Baixas somos artesáns do cristal. Ler Librerías, todas as novidades en libros, regalos e xogos educativos para desfrutar nestas festas. O Fogar do Espeto en Moraña. Somos especialistas na preparación de carneiro, espeto e porquiño á brasa. Preparamos e levamos a comida a túa casa. Servizo único de catering e aluguer de carpas e todo tipo de estruturas. Noites e benvidos a este programa especial de Nadal do canal Rías Baixas, este ano dende o Centro Comercial Arousa en Vilagarcía. E como é unha noite moi especial, Fernando mais eu estaremos facendo un repasiño por todas as actividades que se estiveron a celebrar estes días nas comarcas do Salnés, de Pontevedra e do Barbanza. Moi boas noites, Tania, e moi boas noites a todos os espectadores de Canal Rías Baixas que nos están vendo dende as súas casas. Como ben dixo Tania, estamos no Centro Comercial Arousa e dende ali veremos como os concellos compiten por ter a programación de Nadal máis vistosa para os cativos. Como vamos a facer? Cos nosos reporteiros das delegacións, que nos traerán as reportaxes máis divertidas. Ademais, Fernando, menuda semana frenética que tiveron, Estiveron percorrendo boa parte de Galicia, como por exemplo a nosa compañeira Marta, da delegación do Salnés, que nos vai a contar que actividades estiveron a celebrar estes días. Moi boa noite, Marta. Adiante, que nos traes nesta máxica noite? Boas noites, compañeiros, e tamén a todos os telespectadores que esta noite nos acompañan aquí no canal Rías Baixas neste especial de Nadal. Dende o Salnés traémoslle unha proposta moi doce para a sobremesa deste día de Noiteboa. Ai, que rico, Fernando, co que a mí me gustan os doces. A ver con que nos sorprende Marta. A ver. E tamén dende o Salnés xa temos a Dani preparado. Dani, vémoste moi elegante. Moi boas noites, compañeiro, bo Nadal, pero que guapo estás. A ver, que nos traes esta noite? Que tal, compañeiros? Moi boas noites, moi bo Nadal tamén para vos. Como vedes, eu xa estou elegantísimo nesta noite tan especial e como a mí me gusta moito iso de andar ben guapo, o que fixen desta volta foi marchar de compras. De momento non vos adianto nada máis, xa veredes despois. Pois precisamente eu tamén teño que ir de compras. A ver se Dani mercou algunha cousa interesante e podemos quitar algunha idea. Pois non estaría nada mal, Fernando. E tamén imos a estar con Uxía, a nosa compañeira da delegación do Barbanza, que nestes intres atopas en Ribeira. Moi boas, compañeira. A ver, contanos, que estiveches facendo estes días polo Barbanza? Boas noites, Fernando, Tania e sobre todo moi boas noites a todos os espectadores que decidiron acompañarnos nesta noite tan especial. Nós, como ben diciades, estamos en Ribeira, concretamente na Praza do Concello, que este ano estrea Lumeado, e ao longo deste programa especial iremos contando como se vive o Nadal aquí na comarca de Barbanza. De momento xa lles adianto que gravamos unha reportaxe en Boiro con moita arte e proporemos tamén unha nova ollada, unha nova forma de sentir estas festas de Nadal. Si é que no Barbanza teñen arte de abondo, estou desexando saber cal é esa reportaxe que nos trae Uxía dun sentir diferente no Nadal. E seguimos no Barbanza, porque, Fran, non sabemos exactamente onde se atopa. Moi boas noites, compañeros. Ternos intrigadísimos aquí a Fernando e a min, e queremos saber onde estás e que reportaxe nos traes. Hola Tania, hola Fernando. Queredes saber en que concello nos atopamos?
Bueno, pois vou vos a dar unha serie de pistas a ver se o adiviñades. Concello pequeno, mariñeiro. Ademais ten unha festa recoñecida na que se canta a Rianxeira. Bueno, esta pista xa ten que ser definitiva. Pois se queredes saber as razóns polas que hoxe estamos aquí, de seguido, na próxima conexión. Agora sí que sí, en Rianxo, pero síguenos mantendo moi intrigados que nos vas a mostrar dese concello mariñeiro. E desde Pontevedra xa temos preparada a Fátima, que non só estivo en Pontevedra, senón en outros moitos puntos da comarca. Adiante, Fátima, con que nos vas a sorprender esta noite? Moi boa noite, Fernando, Tania, boa noite a todos os espectadores de Canal Rías Baixas. Espero que gocen desta noite tan especial. Nos, por a nosa parte, mostraremoslle como sorprender os convidados cunha cea de Nadal, como lucir espectaculares nunha festa que teñan próximamente e moitas máis cousas e moito máis dentro dun anaquiño, compañeiros. Con cantas cousas nos vai sorprender Fátima esta noite, por o que vexo non parou quieta un intre. E como ben dicía ela, Fernando, vai a ser unha noite chea de sorpresas. Así que agora xa que nos coñecemos todos, póñanseme cómodos e sexan benvidos. Como xa lles adiantábamos ao comezo deste especial, imos a coñecer da man dos nosos compañeiros das delegacións moitas curiosidades que só acontecen no Nadal. Como é o caso de Mundo Nadal, instalado no recinto ferial de Pontevedra, donde cativos como estes que temos hoxe aquí no Centro Comercial Arousa se divirten con actividades especialmente deseñadas para eles. E para contarnos un pouquiño máis de que se trata ese evento, xa temos a nosa compañeira Fátima preparada dende a cidade do Lérez. Moi boas, compañeira, de novo. A ver, contanos, como foi esa experiencia no Mundo Nadal? Boa noite de novo, Tania, Fernando. Ao longo da noite proporemos vos varias ofertas para pasar estes días que non hai cole. E que mellor que combinar xogos para os pequenos e agasallos e feira de artesanía para os maiores. Isto é o que nos ofrece Mundo Nadal no recinto feiral de Pontevedra. Ali estivemos, vexan. Benvidos a Mundo Nadal! A cidade de Pontevedra acolle neste recinto feiral ata o próximo 6 de xaneiro un mundo máxico para os cativos, pero tamén para os maiores da casa. Neste Mundo Nadal temos hinchables. Nico, contanos quen vai ganando aquí hoxe esta partida. Pois va ganando el. Menteume 2. A ti que che gusta, xogar de porteiro ou meter goles? As dúas cousas. É a primeira vez que ves aquí a Mundo Nadal, xa viñetes máis veces? Vin o ano pasado. E que cousas hai aquí? Que cousas te gustan? A pista de patinaxe, esto de fútbol, os hinchables. Primera vez que ves a Mundo Nadal? Sí, la primera. Y me gusta bastante. ¿Qué te está pareciendo que hay? Pues súper guay. Pues hay colchonetas, hay una pista de hielo para patinar, hay puestos de comida, de chuches, y hay creo que para helados. Y bueno, pues está genial. E despois de tanto saltar, toca repoñer forzas. Raquel, contame que isto dos babels, que eu non sei o que é. Pois isto dos babels é un produto que é parecido a unha filloa tradicional galega, porque leva os mesmos ingredientes que a filloa, e leva tamén un poquillo de levadura para que infle. Para repoñer forzas aos cativos, o mellor que hai. O mellor, porque mira, tes de todo, podenlle botar de todo, que si lacasitos, que si chisajois, que si gominolas, o turrón tradicional. Tamén temos fruta para botarlle, que tamén é moi sana. Vemos que é a hora da merenda, non? Aquí en Mundo Nadal. Pois sí, mira. Foi o que máis lle gustou o pequeno?
Pois levamos 20 minutiños, pero sen chables, claro, era a súa primeira experiencia así nestes mundos, entonces feliz. A nena esperando a ir á pista de xeo. Que es entretenido para ellos, tienen de todo, tienen muchísimas colchonetas, es económico para por lo menos pasar una tarde aquí, todo el día, bueno, toda tarde, y ellos disfrutan. Por exemplo, para días como hoxe, que choveu un montón, pois está ben, eles, e aparte hoxe non hai moita xente, está estupendo. Pero este mundo Nadal serve tamén de gran axuda aos Reis Magos e a Papá Noel, cunha gran variedade de agasallos e artesanía. Luz, todo o que hai aquí está feito a man por vos, non? Sí, absolutamente de todo. Tenemos un taller de confección de ropa artesana y todo lo fabricamos en nuestro pequeño taller. Esta es una pequeña colección que quisimos hacer para niña, teníamos ganas desde hace mucho tiempo, pero bueno, hacemos también pequeñas colecciones para minoristas, alguien que quiera crear su propia colección. E tamén temos obradoiros. Como levades, a ver? Mal, que eu non sei a primeira miña vez que veño aquí, que va. Notas un pouco, non me Sí, notase bastante. Que maravilla cantas ideas para facer agasallos. Eu xa me quedei cunhas cantas para pedirlle aos Reis Magos. Home, pois xa que estás, pide algo para min tamén, que este ano fun moi boa, Fernando. Pedireille. De Pontevedra, ímonos cara a Boiro, porque ali está a nosa compañeira Uxía. Está acompañada por uns profesionais da floristería que estiveron recibindo un curso sobre arte floral navideña. Contanos, compañeira, como foi ese obradoiro de arte floral? Pois, como ides ver, foinos moi ben, porque tivemos ocasión de aprender as últimas técnicas en arte floral da man do recoñecido mestre Quique León. Aínda que o obradoiro estaba dirixido a profesionais, nos aproveitamos para coller algún que outro consello. E xa lles adianto que as nosas casas locen agora moito máis fermosos con estes adornos de flor natural. Se queren un consello aos nosos espectadores, non perdan detalle da seguinte reportaxe. The sleigh bells are clanging, jingly jangling, filling the evening air, and carolers belt out drummer boy with flair. Estamos haciendo un curso de Navidad de centros de mesa, apliques, triángulos nórdicos, que están muy de moda, y luego también una puesta en escena para escaparates, para decoración de escaparates, para los floristas profesionales que arreglen los escaparates o lo que les encarguen para hacer. Y también estamos haciendo, como se va a quedar ahí este local, una exposición para que la gente venga de Boiro, pues estamos también haciendo una puesta en escena y decorando las columnas, y todo en plan Navidad. Y dos tipos de Navidad, una, digamos, la Navidad más tradicional con rojo y verde, y luego una Navidad más otoñal, un poco así son lo que estamos trabajando. Por ejemplo, para los espectadores que nos están viendo, ¿se puede coger alguna idea? A lo mejor algún aficionado que quiera intentar poner en práctica alguno de estos trabajos. Ah, sí, claro, pues, si quiere un aficionado, pues oye, pues el más fácil es el centro de mesa, porque es simplemente una vela con unas peñitas, un poco de alguna bola de Navidad. Y luego los más complicados ya son los que son apliques de pared, los que son los triángulos nórdicos, las guirnaldas también están expuestas, guirnaldas nórdicas, pues de abeto, de bolas y de todo lo que lleva. Pues nosotros te dejamos que sigas impartiendo tu curso y vamos a hablar con alguno de los participantes a ver qué le parece, ¿vale? Ah, estupendo, sobre todo que hablen bien de mí. Temos un profesor, a verdad, que é unha maravilla. Quique León leva traballando con nos moitos anos, alternamos,
Unhas veces ven el, outras veces veñen outros profesores, pero que con el é como se fora da casa. E a verdad que é unha experiencia buenísima. Levamos 3 días aquí, eu teño unha pena que acabe. Teño moita pena que acabe, porque ademais temos a oportunidade de intercambiar opinións entre nós, porque ainda que fales a veces por teléfono que as máis conocidas ou máis cercanas, aquí falas de todo. Pois estamos facendo unha rosmelia. Isto é como facer bolillos. Hai que ir pouquiño a pouco, cortamos primeiro as follas que van polo borde, despois vamos facendo pétalo a pétalo a forma dunha rosa grande, e todo isto capa a capa. E, por exemplo, que vas a traballar para unha boda que dentro de 4 días, porque isto leva moito traballo, envolvémolo en celofán, metémolo na cámara, hasta o día que vamos a empezar a traballar no local, vamos, onde sea o evento. Isto despois de sacalo da cámara e de telo colgado e preparadinho, lle pode durar 4 días, incluso despois da boda. Esta é unha guirnalda dorada que a verdad que non sei onde a vamos a colocar, por aí debe ter o sitio. E nada, fomos cortando o material e co alambre, pois poñendo por aquí, como vedes. Ayer xa fixemos outra e agora vemos onde se vai a colocar. Pois agora mesmo estamos texturando unha tea para poder colgar das columnas e decorar un pouco o local para a exposición que vai haber. Que tipo de traballos para que se soen demandar? En principio para casas non, pero en tema de bodas civís ou restaurantes, si se pode facer ou algún tipo de evento, non? Pois xa viron, se tomaron boa nota destes consellos. Non hai excusa para converterse nos mellores anfitrións este Nadal, decorando as súas casas como auténticos profesionais. Que verdadeiras obras de arte fixeron, Fernando? Bueno, eu intentarei facer algo similar, non sei se serei capaz, pero bueno, intentarei, no. E falando de arte e de poñer as casas bonitas, digo eu que tamén nos tenemos que poñer guapos nós de vez en cando, non? Claro que sí. O que pasa que a veces complícasenos un pouco o tema, porque entre tanta festa, comidas, ceas, claro, pois eu xa non sei nin que poñerme. A ver se Dani nos dá algunha pistiña de como vestirnos este Nadal, porque estivo de compras en Caldas. Pois se nos dá algún consello, benvido sexa. Dani, contanos, onde estiveches en Caldas? Pois si, estivemos en dúas tendas, nunha de roupa e noutra de calzado. Fun con Alba, unha amiga miña, e a verdade é que pasamos genial e ali nos trataron de maravilla. Estivemos mirando roupa para sair en fin de ano, tamén agasallos para reis e tamén coñecendo cales son as últimas tendencias. A verdade é que xa veredes o resultado, pero quedamos ben guapos. A Alba lle atoparon un vestido que lle senta como unha auténtica luva e a min un look un tanto diferente para vivir unha noite de fin de ano ben especial. O mellor é que vexades o resultado, non vos conto máis. Bueno, Andrea, estamos aquí buscando roupa para este Nadal. Temos unha cea na noite de fin de ano, queremos ir guapos, por suposto, pero non queremos ir como sempre, non quero levar un traxe, ela non quere levar o típico vestido, estamos buscando algo un pouquiño diferente. A min dixerme que aquí en sensación.es tedes aquí lo que estamos buscando nos para esa noite de fin de ano tan especial que imos ter este ano. Sí, sí, aquí podéis encontrar tanto para ti como para ella algo un poquito informal, pero que vayáis arreglados. Bueno, mentras teño por aí a Alba buscando roupa para esa cea de fin de ano, a verdade que eu xa lle atopei un posible modelito para levar esa noite, un vestido bastante elegante, Andrea, sí, pero que ti me propós combinarlo combinarlo con la cazadora, que le da un toque más informal y yo creo que le puede hacer un conjunto bonito. Ese me encanta, te queda precioso. Mira, te dejo otra opción, algo más en color, que te puede quedar muy bonito. Mira, yo te propongo una camisa así, que te puede quedar, ¿no? Sí, bueno, muy original, sí. ¿No? Sí, y por arriba... Y le podemos meter esta chaqueta, sí, aparte, que le da un toque más de vestir a ese aparte, claro, pantalón. Na noite de fin de ano, calor, supoño que non vai facer, entón esta vexo así abrigosiña.
Mira, Dani, mientras probaba se me ocurrió que este complemento te podía dar el toque final perfecto. Xa estou, non? Sí, Pero listo. Vou como un pincel. Ahora o que nos queda é ver que tal quedou Alba, porque tiña ese vestido aí vermello que era chulísimo. Vamos a ver que tal lle quedou. Vale. Bueno, Alba, estás guapísima, véxote moi ben, eu creo que quedamos os dous de maravilla, mira que pajarita teño de madeira, pero teño un problema porque me faltan os zapatos, ti tamén, creo que deberías levar uns zapatos un poquinho máis elegantes, non, para unha noite como a de fin de ano, así que imos probar uns zapatos a ver que tal nos queda. Bueno, Andrea, aquí temos a sorte de que xusto en fronte de Sensación.es temos a zapatería Martina e temos aquí a Marta, que supoño que nos vai buscar uns zapatos que nos queden de maravilla con este look, non? Bueno, yo creo que para ti, Dani, esta es una buena opción. Y para Alba, un botín en rojo. Mira, Alba, ya para cuando estés cansada de los zapatos de tacón a las 6 de la mañana, para el chocolate con churros te pones unas zapatillas que están ahora tan de moda para los vestidos de fiesta. Y estupenda. Y estupenda. Bueno, pois xa temos a roupa, xa temos os zapatos de Martina e aproveitando que estamos en Caldas, en Sensación.es, pois imos tamén comprar algo para os Reis Magos, porque aquí tamén temos agasallos para rapaz, para rapaza, para mozos e para mozas, non? Temos de todo un pouquiño e aparte todo de marcas moi destacadas, non? Aquí tenemos una amplia colección de lo que más está de moda y las mejores marcas. Bueno, 25 anos leva esta tenda en Caldas e a verdade, Alba, é que aquí atopamos de todo para este Nadal, non? Pois sí, porque aquí temos roupa, temos complementos, temos agasallos para toda a familia. Bueno, Fernando, Tania, xa sei que esta noite presentando aí o especial de Noite Boa de Canal Rías Baixas estades ben fermosos, pero se queredes estar guapos, xa sabedes onde tedes que vir, a Caldas de Reis, como fixemos Alba e eu esta noite. Xa nos queda claro, Dani, onde temos que ir este Nadal para marcar tendencia. Por ali nos achegaremos, non o dubides. Tania, o Nadal é unha época chea de maxia e ilusión, donde os cativos son os protagonistas. Como son os protagonistas da seguinte reportaxe. Vexan. Los regalos, la comida y los regalos. Comida de Navidad y los regalos. El turrón de Navidad. Y a mí, el chocolate de Navidad. Colocar el árbol, la nieve. Que me traigan muchos regalos. Los regalos y la Navidad. Los regalos y las Papá Noel y los Reyes Magos. También el Papá Noel. Los regalos que me traen. Jugar con los juguetes. Sí. Los regalos. Los regalos y la Navidad. A mí me gusta cuando neva y cuando tiene Santa. Porque no quiero ir al cole. Porque a mí no me gusta trabajar y a mí me gusta jugar. La nieve. Las luces de Navidad. A mí me gusta cuando nevo. Que voy a ver a mi tía y a mi tía. ¿A tu tía y a tu tía o a tu tía y a tu tía? He dicho a mi tío y a mi tía. Dijiste a tu tía y a tu tía. A mí me gusta ir a nieve patinar. A mí comer dulces. El turrón. Los regalos. También los regalos. Que vengan los Reyes Magos o carnaval y cosas así. Muchas chuches. Sobre todo el turrón o turrón. A mí los regalos. Los pasteles. Sí, nos gustan las luces, el árbol. Me gusta todo lo de la Navidad. Me gusta ver a la gente feliz en Navidad. A mí también. A mí que vengan los Reyes Magos. Los regalos. Y a mí me gustan los regalos y la tarta. A mí me gustan también o frito o cosas así. O regalos. Estamos a familia, vamos a comer por ahí y ver a gente feliz.
A mí os regalos, estar con miña familia e os pastéis tamén. A mí me gustan los regalos e a Papá Noel. A mí estar con la familia y también los regalos. Yo voy a dar un paseo y también voy a ver a Papá Noel y a ver qué cosas hay por ahí. Mandarle una carta. Pues yo le compraría el regalo en un supermercado y se lo daría. Que venga a mi casa y así jugaríamos y le dejaría dormir. Hacer una carta suya, escribir su nombre y que si tienen un regalo en la bolsa, pues se lo envían. Le damos una nota y se lo vamos a dar y luego ya saben lo que le tienen que dar. Yo los compartiría con mi mejor amigo y también mis amigos y todos que se hayan quedado sin ella. Le mandamos una carta, abren la carta, ven un folio, escriben lo que quieren, la mandan de nuevo y nos la mandan a nuestra casa y ya sabemos lo que tenemos que comprar para nuestro amigo. Pedirle más regalos. Yo le daría algo. Yo lo comprara en la tienda de Lindon. Pues pedirle a la siguiente Navidad 2 regalos. Uno para mí y otro para él. Pois eu le faría agasallos e le diría que si quería venir a miña casa a xogar, que por exemplo le daría unos cantos xoguetes que ya no quero. Por exemplo, como o Día dos Bombeiros, que doi moitos, porque esta casa chea. Yo llamo por teléfono porque tengo el número de teléfono de Santa. Eu darlle uns poucos dos meus regalos. Compartir los míos y me pondría muy triste. Me pondría triste primero, pero iría a compartir los míos con los suyos. Yo daría otro regalo. Nos disfrazaríamos de Papá Noel, hacerle un regalo, porque para que piensen que somos Papá Noel, para que ellos no se pongan tristes. Decillo por carta. Na mesma noite. Y yo, si me trajera equivocado un juguete de él, se lo daría. Poner una carta de Navidad, como hice yo allí en Berlín. E darlle un dos meus regalos. Eu tamén. E para a próxima non deixarlle galletas aos Reis Magos. Lle faría un regalo. E bueno, e tamén llamaría a los Reyes a Papá Noel y les diría: oye, os habéis olvidado de un amigo. Quise comprar un regalo. Yo llamaría a Papá Noel para que traera a una amiga y un amigo un regalo. Bueno, si viene a mi casa, le dejo probar una vez el videojuego. Unha vez non pidi nada e me traeron calquera cousa. Pues a que esperamos con el final. Eu coincido cos cativos, Fernando, que si polvoróns, que si turrón, canta larpeirada. Pero vamos a ver, é os xoguetes, é disfrutar coa familia. Solo pensas en comer. A ver, Fernando, non é que só pense en comer, pero que ti xa sabes que nestas datas, pois cometemos moitos excesos, pero mira, eu teño unha solución perfecta para facer a digestión. Ah, sí? Home, claro, botarlle uns bailes, porque esta noite temos aquí connosco o Grupo Pontevedrés, o Grupo Rebe. Pois deixámonos un intre para ir a publicidade, mentras Tania máis eu llevamos botar uns bailes. Deixámolos co Grupo Rever. Sé que tú deseas
que todo se me trunque. Sé que me has engañado y de la boca afuera me deseas suerte, pero dentro de ti quisiera que en primera me lleve la muerte. Hagas lo que hagas, alimaña no vas a poder. Tú jugaste mal, ¿qué quieres que haga? Te tocó perder. Con trampas y engaños no se llega lejos, al final se cae. Le doy gracias a Dios que tú eres buena fe y eso es lo que vale. Muérete de envidia, qué pena me das, muerde tu rabia. No te deseo mal, que en esta sabia vida el que la hace la paga. Muérete de envidia, qué pena me das, muerde tu rabia. No te deseo mal, que en esta sabia vida el que la hace la paga. Alimaña te tocó perder, alimaña no vas a poder. Envidia me tienen, envidia me tienen, envidia me tienen, envidia. Yo sé que alegraría en tu interior que todo se me trunque. Sé que me has engañado y de la boca afuera me deseas suerte, pero dentro de ti quisiera que en primera me lleve la muerte. Hagas lo que hagas, alimaña no vas a poder. Tú jugaste mal, ¿qué quieres que haga? Te tocó perder. Con trampas y engaños no se llega lejos, al final se cae. Le doy gracias a Dios que tú eres buena fe y eso es lo que vale. Muérete de envidia, qué pena me das, muerde tu rabia. No te deseo mal, que en esta sabia vida el que la hace la paga. Muérete de envidia, qué pena me das, muerde tu rabia. No te deseo mal, que en esta sabia vida el que la hace la paga. Alimaña te tocó perder, alimaña no vas a poder. Envidia me tienen, envidia me tienen, envidia me tienen, envidia. Xa estamos de volta e seguimos aquí no Centro Comercial Arousa, en Vilagarcía, e moi pretiño daqui atópase a nosa compañeira Marta, que Fernando traenos unha reportaxe moi doce, porque atópase na pastelería Yoli, que adiviña cantos anos cumpre. 15, 20. Bueno, un pouquiño máis, 30 anos. 30? Miña nai, canto tempo. Xa son anos. Bueno, pois Marta, adiante, que recomendacións doces nos traes para estas datas? Ben, pois o prometido é débeda e vos traemos esa reportaxe coas recomendacións para as sobremesas das festas de Nadal. Estivemos na pastelería Yoli en Vilagarcía, que ademais cumple este ano 30 anos de historia. E ali fixemos un mazapán. Traémosvos a receta, o rato que pasamos con eles e tamén a celebración. Iso sí, abstéñanse todos aqueles que queiran empezar a Operación Bikini 2019. Ola, veño a buscar un doce de Nadal. Non sei que doces ten vostede para estes días tan importantes. Bueno, para estes días temos moitos, pero se queres algún exclusivo... Sí, porque é certo que sabemos que para o Día de Reis é o roscón de Reis, pero agora como estamos en noite boa non sei que é o que máis leva a xente, non? Bueno, o que máis leva a xente tamén é a anguila. Está feita de bizcochito,
mazapán, yema, frutitas y membrillo. Y después lleva las escamas que hacen ellos con la yema de huevo. Moi ben, e que máis podemos ver? Pero se ti queres algo máis, podes pasar ao obrador e os chicos explícanche un pouco. Poderíamos entrar ao obrador e ver in situ, casmas na fariña, como se fan estes postres típicos de Nadal? Claro, os vedes na tua casa. Moi ben, pois entón imos a pasar, Hermi se nos deixa e nos convida, imos aproveitar esta ocasión. Claro que sí, faltaría máis. Bueno, pois nada, convidáronos á cociña e imos a facer, que imos a facer, Robert? Estamos facendo figuriñas de mazapán. Unhas figuriñas de mazapán que teñen diferentes formas polo que vexo por aí, non? Incluso vexo unha especie de barra de pan. Sí, moi nosa. É a máis sinxela de facer. E que son a estas trompetiña, figuriñas? Este parece un morteiro tamén. Justo, un morteiro. Este sería un erizo, e este sería como un molete, Non queda todo na casa, é unha panadería, pastelería. Entón podemos decir que ten todo relación co que aquí se fai, non? A verdad que sí. Bueno, pois como podedes ver, xa temos as figuriñas de mazapán feitas e nós xa temos o traballo feito, xa sabemos que postre imos a levar, entón xa marchamos. Non quero que te marches, quero que te polo menos manches un poquinho as mans, aquí. O sea, teño que manchar as mans sí ou sí, vir a un obrador e non levar as mans manchadas non é maneira, non? Por supuesto, por lo menos vamos a colocar aí uns canapés, que temos unha festa á tarde. Unha festa? Tendes unha festa hoxe pola tarde, o sea, o día que nos eleximos para vir a facer un postre de Nadal. Espero que veñades. Estamos convidados tamén, e que é o que se celebra? Celebramos o 30 aniversario da pastelería. 30 anos? Sí. Aí es nada, dice pronto. Xa son vidas. Xa son vidas, desde os 11 aniños que andaba eu por aquí cun rapaciño hasta agora, aí andamos. Bueno, pois entonces imos a poñer o doble de vontade a eses canapés e imos a colocalos como nos dis, pero pola tarde estaremos aquí sin dubidalo. Espero por vos, espero por vos. Levas esa ti para a neveira e xa quedo eu aquí esperando para recoller esta. E aproveitando que Robert non nos ve, a vosa saúde. Bueno, rapaces, nos achegamos ao final desta festa aquí na pastelería Jolly. Ímonos despedir de Hermi, que foi que nos recibiu pola mañá e que nos levou tamén ao obrador. Moitas gracias por todo, Hermi. De nada. Así que nos levamos, ademais, do bo rato que pasamos e ese consello para mazapán para noite boa. Hombre, que non me podo ir sin el, non? Non podes ir sin el. Así que lévallos aquí aos teus compañeiros que vos portastes de maravilla comigo. Pois levamos yo entón para eles. Fernando, Tania, xa sabedes, teño que ir indo para chegar a tempo con este mazapán. Moitos parabéns, Emi, por eses 30 anos, que sexan moitos máis, e moitas gracias polos pastéis e polos mazapáns, que ben seguro que daremos boa conta deles. Claro que sí, non quedarán ni as frangullas. Bueno, e hai un anaquiño, Dani, aconsellábanos en Caldas de como ir ben vestidos a unha cea de Nadal. Pero claro, eu vou ben vestida, pero faltábame a parte de perruquería e maquillaxe. Non pode ser. Non pode ser, pero non te preocupes, porque Fátima estivo tamén en Caldas no Centro de Estética e Perruquería Coquet, que atenderá todas as túas necesidades para que luzcas deslumbrante nesa cea especial. Non si, Fátima? Boa noite de novo, compañeiros. Efectivamente, a estas alturas do Nadal, aínda haberá alguén que teña unha cena especial e se mira ao espello e diga onde vou eu con estas pintas. Tranquilos que a miña amiga Sonia vai vos axudar. Ela ten unha perruquería e un centro de estética en Caldas de Reis. Alá me fun eu e non vexades todo o que aprendín dela, vexan.
Sonia, eu hoxe veño aquí cun obxectivo, conseguir que os espectadores de Canal Rías Baixas se sintan pois un poquinho máis guapos e guapas durante estas festas. Dime que estou no lugar adecuado. Por si estás no sitio adecuado, vouche explicar un pouquiño que facemos aquí en Centro de Estética Coquet. Facemos desde tratamientos corporales, tratamientos faciales, facemos o láser, que temos trifase, que son 3 métodos de láser. Facemos o fotorrejuvenecimiento, manicura, pedicura e tamén temos unha manicura orgánica. Dixéronme aquí tamén que o que máis me interesa a min, que hai unha cápsula do tempo, que é iso? Si, eso é unha maravilla que hai na estética, unha tecnología alemana que traballa desde adentro da piel hacia fora. Téndela aquí, verdad? Si, cando queiras, pasas que te enseño. Cal é o primeiro paso? O primeiro paso, vamos a limpiar a pel para ir preparando para unha exfoliación mecánica. E Begoña, que se sinte con isto? Porque parece que ata relaxa. Sí, relaxa bastante, é como un cosquilleo, pero moi agradable. Non doe nada, non? Nada, non molesta en absoluto. Cal é o seguinte paso, Sonia? Ora, o seguinte paso, vamos a poñer un suero para calmar esa piel que estovemos esfoliando e despois pasamos a poñer unha máscara de LED, que a máscara de LED o que fai é darlle vitaminas á piel, calmar a piel e tamén ir tratando algunha manchiña da piel que vai aclarando. E rematamos o tratamento, Sonia. Sí, así terminamos co tratamento de luminosidade. Este tratamento dura sobre uns 45 minutos. E imagino eu que isto sea un tratamento un pouco costoso ou non? A ver, é un pouco costoso, pero tamén é un tratamento que son resultados moi visibles desde a primeira aplicación. Estamos falando desde 45 para arriba. Sonia, a min isto da cápsula do tempo pareceme un agasallo ideal para este Nadal. Sí, a verdade está moi ben porque podes facer un regaliño a unha amiga, ao marido, ao noivo. Ademais, aquí tamén tendes perruquería. Sí, tamén temos perruquería. E que se leva este Nadal, Sonia, en canto a peiteados? Pois mira, levas un poquinho de todo. Desde os recollidos, os semi-recollidos, os recollidos baixos, as trenzas ainda siguen estando aí. E tamén, como ves, estamos cas ondas, porque as ondas dá moito margen, tanto se levas un recollido ou queres soltar, pois tamén podes soltar o pelo ao medio da noite. Cal é o plan para lucir unha trenza como esta? Pois teño unha cena familiar e despois salirei cas miñas amigas de discoteca un pouco. E onde vas ir tan guapa, Nerea? Bueno, teño pensado ir a unha festa de fin de ano cos meus amigos. Un peinado ideal, non? Para unha ocasión así. Sí. Que nos propós como maquillaxe para unha noite de festa este Nadal? Veñen moitos as sombras con brillos, como é festa, todo é brillo, metalizados. Os labios tamén veñen moi metalizados. E as pieles moi naturales. O que máis resaltamos son os ollos, dependendo do maquillaxe, se é de noite, ou os labios. E non podemos rematar unha sesión de beleza sen retocar as unllas. Moi boas, Lorena. Que estás a facer esta rapaz? Pois aquí a Begoña estamos a facer unha manicura orgánica, que ven sendo 100% natural, ao que lle teñen alerxias aos esmaltes. Aquí a Neral estoy haciendo unas uñas de gel con alargado, con unos dibujos que han venido nuevos ahora, pues el rojo se está llevando mucho, el brillo, los lazos. Eu xa teño claro onde vou vir estas festas para poñerme estupenda. E vos? Tania, que che pareceu a reportaxe que acabamos de ver? Agora xa non che falta nada para ser a auténtica raíña da festa. Bueno, pero para reis e raíñas, os protagonistas do noso seguinte reportaxe. E é que a nosa compañeira Uxía estivo estes días polo centro residencial Comoxo, donde ali os usuarios da residencia amigos estiveron pois moi atarefados coa chegada de Papá Noel. Pois, Uxía, contanos, como están por aí os nervios cos amigos?
Bueno, pois non vos vou engañar, con algo de nervios sí que o viven, pero sobre todo cunha tremendísima ilusión. Nos compartimos con eles unha xornada no Centro Residencial de Comoxo. Ali tivemos ocasión de ensaiar panxoliñas, obras de teatro, decorar o centro, de todo. Como veredes, non escatimaron detalle para recibir por todo alto a Papá Noel. A ver, Pilar e Sofía, que nos van a contar como traballan aquí para facer estes aguinaldos, estes agasallos de Nadal. Primeiro empeza David, para facer as caixas. Despois empaquetámonos nas caixas para a realza. Moi ben. E cada un ten que poñer unhas latas? Unhas latas, a ti dúas. que che toca poñer? A miña da agulla. Só a da agulla? Sí. Vale, e despois quen acaba facendo o traballo? Quen cerra a caixa? Outro compañeiro? Outro compañeiro. Vale, e póñeselle unha pegatina ou non? Sí. Ah, vale, ponse a pegatina. Pónselle a pegatina para despois ir para a fábrica. E quedan así de bonitas. E quedan así. Enseñámoslle como quedan de bonitas. Ves? Queda así todo de ben montado. Facedes un paquete así con papel de regalo. Sí. Atún, zamoriñas, sardiñas. Contanos, Adri, que estades ensaiando. A obra de teatro, de Polar Express. E que máis está na obra? Alba. Alba, e que máis? A profe fai de Papá Noel. E que faz? Bailar, cantar? Bailar e cantar. E gusta vos o teatro? E me gusta a obra de teatro. Que che gusta máis, bailar ou cantar? Bailar. Bueno, pois haremos vervos cantar e bailar un pouquiño, vale? Que no importa el lugar, me encontrará esta vez. Quizá esté ocupado porque no viene jamás. Yo pienso en él en cada Navidad. El festival es el día 21 de diciembre. Vamos a estar aquí todos juntos. Vamos a celebrarlo lo máximo posible de todos. Y luego se celebrará aquí, aparte después del centro de día, en Resi celebraremos Papá Noel, Reyes y fin de año. A ver, Carmen, ¿cómo se chama a obra de teatro que estades ensayando? Estamos ensayando la obra de teatro por Navidades. ¿Ya tedes casi lista? Aún no, pero aún estamos practicando la última. Moi ben, e gusta o teatro? Sí, mucho. Estamos pintando aquí para objetos para Navidad. Contamos a facer un pino de madeira para colocar para poñer no pasillo. Levanos bastante traballo facelo. Pero bueno, o traballo que nos leva non nos mata. Estamos a ver se damos aprendido en villancico e a ver se non sale. Xa como se chama o villancico? Sabes como se chama? É Navidad. Será Navidad. E sabes cantar un pouquichiño ti? Sí, sei. A ver, cántanos un pouquichiño. Mañana no es Navidad, que pasado no es Navidad. Moi ben, Pablo. E dille para cando este villancico? Cando vamos a cantar? Para cando veña Papá Noel. Para cando veña Papá Noel para o festival, a que sí? Sí. Abriré mi corazón para que puedas entrar. Y siempre en la vida habrá Navidad. Si el cariño será Navidad. Si el Bueno, pois xa viron que aquí en Amicos o Nadal vívese ao grande, panxoliñas, teatro, música, decoración, de todo, así que tan só nos queda despedirnos desexándolle a todos os nosos espectadores ¡Feliz Navidad! Será Navidad y sonríe. Moi bo Nadal para vos tamén, que Papá Noel vos traia moitos agasallos. E falando de Papá Noel e de agasallos, os protagonistas da seguinte reportaxe desvelan os seus segredos mellor gardados. Vexan.
Puedes dar regalos a todo el mundo en solo un día. Y si se me olvida alguno, pues mirar en la bolsa. Ir por todo el mundo a pasear. Quiero volar por todo el mundo con el trineo. Llevarle regalos a todos los niños, hasta los de África. Bueno, a lo que pueda. Repartir regalos. Ir en el trineo a repartir regalos. Sería como un astronauta, como Papá Noel puede volar con su trineo mágico y los renos, iría a ver las estrellas. Dar regalos a los niños, ver la lista y que no se me olvide ninguno. Dar la vuelta al mundo. Ir a China y regalar regalitos, y también ir a África a regalar regalitos a los leones. Yo a coger todos los regalos y abrirlos. Aprovecharía para hacerle un regalo a un amigo o algo. Llevar regalos, repartirlos. Pois axudar a uns nenos pobres, quero que teñan casas, o que poidan tener. Repartir regalos. Yo volaría por todo el mundo para mirar cómo es. Repartir todos los regalos. Eu repartir regalos. Decirle por dónde tienen que ir los renos. Faría entregar los regalos si estoy malito, los elfos me ayudarán. Pues a mí lo que más me gustaría sería como ir a ver cómo va la gente feliz caminando por ahí. Dar regalos a los que se portan bien e a los que se portan mal le doy carbón dulce. Pois aos nenos pobres eu repartiría máis regalos que aos que ten moitos regalos. Por el balcón que yo tengo una chimenea de mentiras, solo calienta por dentro. A porta, miña nai a pecha moi ben, eu non teño chimenea, entón ten que entrar pola ventana. Pero teño unha chave máxica. No, por aí entra Papá Noel. Porque si no, ¿cómo van a subir arriba si solo tienen camellos? Por el balcón porque tiene una ventana y puedes abrir. No, tiene una puerta. Le das para allí y ya se abre. Ya, pero la puerta tiene cristal, como si fuera una ventana, As ventas non poden entrar por as ventas porque están muy altas. Y para mi caso solo hay que subir por un muro para arriba y ya está. Entonces podrían llegar a la casa de mi abuela. Normalmente entra por las ventanas. ¡Ay, no! Y los camellos se quedan fuera, en la puerta de la entrada, y se comen muchas zanahorias y tiran el cuenco. Porque no pueden trepar los camellos. O por las portas o por las chimeneas. Sí. Tienen llaves de todas las casas. Papá Noel por la ventana. Y los reyes también por la ventana. Y un rey es un primo mío. Bueno, es mi tío, en realidad. El rey mago, el morenito. ¿Te refieres a Baltasar? Yo sí que tengo llave, pero si pican en la puerta, si hacen en el timbre, ya a los reyes abren solo. Yo creo que siempre aparca Papá Noel a los renos, los aparca en el tejado, luego se baja y nos trae regalos. Y yo si dejo la puerta abierta ya se van ahí. Los Reyes Magos por la chimenea. Por la chimenea, por la puerta o por la ventana. Por la chimenea. Por la puerta, porque los Reyes Magos son flaquitos y entonces por la chimenea pueden
pueden hacerse daño, pueden chocar contra las paredes, pero Papá Noel no, porque él es gordo, Papá Noel. Rodolfo se comió las galletas de Papá Noel, porque decían que estaban muy buenas, entonces se las prestó, porque él era o que tiraba do trineo. O meu polo balcón. O meu pola porta. Entran por la ventana. Yo una vez me voy a dormir, me despierto y veo la ventana abierta. Por la ventana do baño. Será por hacer caca. Yo no tengo la más remota idea. Pois xa sabedes, rapaces, esta noite a deixarlle de comer e de beber a Papá Noel e os renos que teñen que recuperar folgos para visitar todas as casas. Pero, Fernando, donde non fai falla que se leve comida nin bebida é o Centro Profesional Carlos Oroza, de Pontevedra, porque ata ali chegouse a nosa compañeira Fátima para saber de primeira man como se elabora un menú de Nadal ou como deixar a mesa ben bonita. Boas de novo, compañeira, contanos, levas moitas ideas para as túas comidas de Nadal? Moitas ideas collín, compañeiros, moi boas de novo. Como moitos aínda non tendes claro que é menú e dispoñer este Nadal, imos axudarvos e farémolo da man dos mellores dos alumnos de Cociña e Servizos do CIF Carlos Oroza de Pontevedra. Con eles estivemos e preparáronnos un menú de primeira. Como cada Nadal, os alumnos da Escola Carlos Oroza de Pontevedra preparan menús especiais para estas datas e non só como parte das súas clases, tamén para que os degusten todos aqueles que o desexen. Paco Orgeo, profesor de cociña esta escola, moi boas. Moi boas, bons días. Contanos cal é o menú especial para este día. Bueno, o menú que escollemos hoxe para que degusten os nosos clientes é un menú que está enfocado un pouco a dar unha idea do que se pode comer nunha mesa de Nadal. Primeiro temos uns entrantes. Vamos a utilizar unha galleta con un pouco de foie, que fixemos, con un foie un pouco macerado. E despois vamos a poñer unha esfera de yogur grego con a mermelada de piquillos. Despois temos tamén unhas tamburiñas ao forno ao estilo tradicional, como se fora unha vieira, pero utilizando unha zamburiña. Despois, o primeiro plato que vamos a servir vai ser unha ensalada de marisco tipo cóctel, unha variado de leitugas, aderezadas con unha maionesa e con o típico salpicón, pero montado dunha forma un pouquiño máis moderninha. Despois, para continuar, vamos a utilizar un bacalao, un plato un pouco xa máis innovador, que é un bacalao confitado con patacas, con laranxa e vainilla. Por último, para rematar, vamos a servir un solombo de terneira que vai ir cunha salsa, cunha reducción de viño de Oporto e con uvas. Moi importante é elixir un bo menú, pero tan importante é saber como se pon unha boa mesa de Nadal. José Manuel Rey, profesor de servizos desta escola. Menuda mesa temos aquí detrás. Moitas gracias. Bueno, esta é unha mesa imperial, chamamos de mesa imperial porque termina en dúas medias lunas, que non é moi normal, e aproveitamos para facer a práctica, cunha decoración de Navidad, como podedes ver. Este tipo de montajes de mesas son montajes moi simétricos e son montajes pensados para servir e retirar todo o que vai sobrando. Por iso ves nas copas, ves que hai un vaso de agua, unha copa de viño blanco, unha copa de viño tinto, unha copa de cava. Están postas todas simétricamente porque, según vamos realizando o servicio, según vamos maridando unha bebida con un plato, ao mesmo tempo que vai desaparecendo o plato que terminamos de comer, vai desaparecendo a cristalería correspondente. Entón, ten que estar así. Como se ten que poñer unha boa mesa de Nadal? A ver, todo mundo ten na súa casa pois distinto tipo de vajillas, ou unha vajilla que moitas veces non utilizamos e temos para grandes ocasións. Se a eso lle unimos cariño e unimos calquer detalle pequeniño de decoración, unha plantiña, un pouco de acebo, calquer motivo navideño, bueno, pois xa que eu creo que temos unha mesa xa para disfrutar. Aquí dentro está case todo listo, comezan a chegar os comensais.
Que tal estaba este aperitivo? A min personalmente encantoume, ademais moi selecto tal, a tamburiña no seu punto moi quentiña. Xa viñamos máis veces, sí, e sempre moi ben. Que tal cociñan estes rapaces? Ben, moi ben, estupendo. Este é un orgullo para a comarca de Pontevedra, non? Ensalada cóctel de marisco ten que estar moi boa. E bacalao confitado, a laranxa. Este é o menú que van degustar hoxe aquí, pero vostede, por exemplo, na súa casa, para unha noite de Nadal, que menú fai normalmente? Eu de noite bella normalmente eu ás noites poño peixe. E pola mañá, polo mediodía poño carne mellor. Pois agardo que collerades moi boas ideas para as vosas comidas e ceas durante estas festas. Eu de momento que collín foi moita fame. A vosa saúde. Eu, mentras estábamos vendo aí o reportaxe, estiven a coller apuntamentos. Bo proveito, Fátima. Pois a min entroume moitísima fame, así que deixámonos un intre para ir a publicidade e aproveitamos para picar algo e axiña voltamos. Pero antes de irnos, imos vos a deixar co grupo pontevedrés, Grupo Rever. Donde venderán buen trago de mi ciudad, donde venderán buen trago de mañanita, donde venderán buen trago de mi ciudad. Y esta es la última ronda y a la casita, y esta es la última ronda y a la casita. Si saben cómo me pongo pa' que me invitan, si saben cómo me pongo pa' que me invitan. Donde venderán buen trago de mañanita, donde venderán buen trago de mi ciudad, donde venderán buen trago de mañanita, donde venderán buen trago de mi ciudad. Mañanita, donde venderán buen trago de mi ciudad, donde venderán buen trago de mañanita, donde venderán buen trago de mi ciudad. Y esta es la última ronda y a la casita, y esta es la última ronda y a la casita. Si saben cómo me pongo pa' que me invitan, si saben cómo me pongo pa' que me invitan. Donde venderán buen trago de mañanita, donde venderán buen trago de mi ciudad, donde venderán buen trago de mañanita, donde venderán buen trago de mi ciudad. Merengueamos. Buen trago de mañanita, donde venderán buen trago de mi ciudad, donde venderán buen trago de mañanita, donde venderán buen trago de mi ciudad. Y esta es la última ronda y a la casita, y esta es la última ronda y a la casita. Si saben cómo me pongo pa' que me invitan, si saben cómo me pongo pa' que me invitan. Donde venderán buen trago de mañanita, donde venderán buen trago de mi ciudad, donde venderán buen trago de mañanita, donde venderán buen trago de mi ciudad.
Xa estamos de volta e seguimos neste especial de Noiteboa dentro do Centro Comercial Arousa en Vilagarcía. E neste mesmo centro comercial estuvo a nosa compañeira Fátima fai uns días dándose unha volta. A ver o que nos conta nesta ocasión. Moi boas, compañeira, estás por aquí pretiño, non? A ver, contanos, que plans podemos facer aquí un día de Nadal no centro comercial? Como vai a noite, compañeiros? Aquí continuamos propoñendo propostas para gozar destes días de Nadal. E que mellor plan para un día de chuvia ou de frío que entrar nun centro comercial a caloriña e que nos ofrezan entretemento, diversión e agasallos para todos os gustos. Mirade senón que ben pasou o día no Centro Comercial Arousa. Que agustiños está aquí dentro. Vou dar unha volta porque a mellor aínda apaño os agasallos de Papá Noel e Reis. Que me aconsellerías, por exemplo, para este Nadal para agasallar a miña nai? Pois mira, este xogo de pendiente a anillo, por exemplo, en amarillo con circonitas. E, por exemplo, para o meu pai, un agasallo? Pois mira, sacaríache un reloj que leva unha idea. pulseriña de regalo en cuero con aceiro da marca Viceroy. Pero que me estás contando? Que está Papá Noel aquí? Pois sí, está na terceira planta, no edificio, bueno, da arriba. Entón, nada, pois é unha oferta para os nenos pequenos, para que veñan a traerlle, bueno, pois as súas cartas, e, bueno, falalles inglés, que eso é super importante para eles. Que tal se portaron os nenos de Vilagarcía este ano, Papá Noel? Pues moi bien, la verdad, bueno, la mayoría moi bien. Que cousas te pediron? Pues muchos libros, videojuegos, pelis, cosas así, DVDs. Este é un Papá Noel inglés. Como teñen o inglés os nenos de Vilagarcía? Controlan ou non? Controla bastante bien el inglés. Paloma, que lle dixeches a Papá Noel? Una carta. Dixeche unha carta, e que poñía nesa carta? Mi nombre, mi apellido, mi ficha de nacimiento y nada más. Ti que lle pides a Papá Noel este ano? 2 o 4 cosas de Barbie y dos Nancy y una muñeca que se llama la princesa. E que pros que teñen cativos este centro comercial Arousa é unha maravilla este Nadal, e se non, acompañádeme. Irene, contame que estás facendo neste obradoiro. Bueno, pois hoxe estamos facendo postales navideñas e árbores de Navidad. Facémolos con plastilina e con as peciñas que se chaman jamabits, que están agora un poquinho de moda. Estes son os obradoiros de Nadal que fai o centro comercial atacando. Pois ata enero, que veñen os reyes, todas as vacacións. Facemos obradoiro para todos os nenos que veñen os papás pois a hacer compras, esas cousas, e facemos todos os sábados e todos os domingos. Os sábados cociña, os pola mañán e pola tarde facemos manualidades e o domingo pois é algo máis así lúdico. Mara, contame o que fixeches ti aquí. Pusimos un árbol de plastilina e lle pusimos janabits. Que é janabits? Eu non sei o que é. Son unhas cousiñas así que veñen con figuritas e lles ponse encima nunhos buxeriños. O planchas, poñes un papel encima, o planchas e queda a forma. Gabriela, que ti que fixeches? Una lua de Navidad, una mariposa. Cantos aniños tes? Pasáchelo ben neste obradoiro? Sí.
E isto non é todo, aquí tamén hai contacontos. Te vais coller o frío, e vas coller un resfriado, e despois non podes ir a levar regalos. Cantas cousas para os cativos, Fernando. Mañá mesmo me paso con os meus sobrinhos e mentras eles xogan, pois eu voume de compras. Pero hoxe ímonos agora mesmo ata o Barbanza porque xa nos adiantaba o noso compañeiro Fran na conexión anterior que andaba por Rianxo. Así que, compañeiro, que nos vas a mostrar desa vila mariñeira? Pois sí, estamos en Rianxo para visitar o Belén da Asociación Ondiñas Mainas. Non é un Belén calquera, todas as súas figuras están realizadas a base de calceta. Non hai personaxe ilustre nin tampouco lugar emblemático deste concello que non apareza nel. Estivemos con Carmen e Pepa, dúas integrantes da Asociación Ondiñas Mainas, que nos comentaron algunhas das peculiaridades deste nacemento. Para todos aqueles que queiran visitalo, dicirlles que está no Cuartel Vello e que poden visitalo ata despois de Reis. É un Belén atemporal. Hai tanto xente que pode vivir a hora actual como de hai máis de 100 anos, como é Castelao, Manuel Antonio, pero hai xente representativa tamén, tanto nas parroquias, como representamos as parroquias todas de Rianxo. Pois como ven, neste Belén rianxeiro non falta nin o máis mínimo detalle, dende espazos e lugares emblemáticos da vila, ata persoaxes ilustres, como é o caso de Castelao. Tanto hai xente que destacou por a súa boa labor, como pode ser un practicante, que é Máximo, ou Carioca, que era barbeiro, é máis debuxante de cartéis, é máis de lápidas, é máis dos números que son típicos de Rianxo das casas. Podes encontrar a quen encontrou o casco en Leiro, a banda de música, e nos ambientamos o Belén en Rianxo. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van, donde embarque Rianxeira, que te vas a mare. Vexo, para o ano ides a ter que buscar outra ubicación porque este sitio xa se está quedando un pouco pequeno. Bueno, para o ano procuraremos non aumentalo tanto, senón ilo mellorando, a mellor mellorar as casas que van se estropeando. Bueno, si algo vaise a ir poñendo máis, pero bueno, deixarémolo por ano, será unha sorpresiña. Generalmente, cando empezamos, no mismo cando recollemos, xa estamos pensando que se pode facer po ano, porque son moitos meses, pero hai que ir pensando no que vas a facer ou no que vamos a repoñer, porque agora xa temos bastante figura, pero queremos repoñer algunha casa que, deteriouse de estar guardada, entonces poñéndolle cousas así máis a maiores, pero o traballo un ano aos poucos, porque a xente que o fai está traballando, entonces nas horas libres é onde se poden facer. Colaborando nesta iniciativa fomos máis ou menos sobre 10 personas, unhas fixeron muñecos, vestimos, outras, todas colaboramos en algo, fixemos casas, todas fixemos algo. A que non sabe coser ou a que non sabe ganchillar, pois bota a man a labor do montaxe, pois estar contigo e dicirche que fago, pois fai isto, e botamos así unha man. Unha rianxeira, descalciña pola area, parece unha rianxeira. Desde Rianxo, a Asociación Ondiñas Mainas desexamos bo Nadal e mellor 2019. Vir ver o Belén, que é digno de ver. Iremos ver ese Belén rianxeiro este Nadal. Moitas grazas polo convite e que teñades bo Nadal vos tamén. Tania, os nacementos son exclusivos do Nadal, pero hai moitas cousas que tamén son exclusivas. A ver se adiviñas unha.
o turrón, ou Papá Noel, ou Reis Magos, é que, Fernando, hai moitas cousas que son exclusivas do Nadal. As panxoliñas, Tania, as panxoliñas. Estivemos percorrendo os distintos colexios da contorna e os rapaces nos interpretaron esta panxoliña tan especial. Neve nas montañas, Reis Magos que veñen e van. Panxoliñas doces, canta moito que Nadal. Neve nas montañas, Reis Magos que veñen e van. Panxoliñas doces, canta moito que Nadal. Primavera que va, churu, nada na praia no verán, pasar o todo en Nova York, volver a casa por Nadal. En primavera que voa, nada na praia no verán, pasar o todo en Nova York, volver a casa por Nadal. Chegou o tempo de soñar, sen deixarnos de xogar. Nun mundo cheo de paz, deseos de amor, deixa o mando da televisión. En primavera hai que voar, na playa no verán, pasar o outono en Nova York, volver a casa por Nadal. Primavera hai que volar, nadar na praia no verán, pasar o outono en Nova York, volver a casa por Nadal. Primavera hai que voar, nadar na praia no verán, pasar o outono en Nova York, volver a casa por Nadal. Primavera hai que voar, nadar na praia no verán, pasar o outono en Nova York, volver a casa por Nadal. Todo ano sen parar, volver a casa por Nadal. Pero que ben cantan estos rapaces, Fernando, e nada quitan o posto, Moi bo Nadal para vos tamén, rapaces. Agardamos que Papá Noel e os Reis Magos vos trayan moitos agasallos. E o equipo do canal Rías Baixas tampouco quixo perderse a oportunidade e queren desexarvos pois un feliz Nadal. Non perdan a reportaxe que ven a continuación, porque non ten desperdicio. Vexan. Me he comprado una zambomba. ¡Bomba! Un pandero y un tambor. Y va a completar la orquesta los cacharros del fogón. Cógete unas tapaderas. ¡Eas! Que no hay que dejar dormir. Ir. Ni al de arriba ni al de abajo. Ni al que tiene guardia aquí.
Canta, ríe, bebe, que hoy es Nochebuena, y en estos momentos no hay que tener pena. Dale a la zambomba, dale a la almirez, y dale a tu suegra la murga después. Esta noche todo el mundo está mucho más contento. Después de la buena cena, no se para ni un momento. Hasta mañana temprano. No me tengo que acostar. Pues esta noche me ha dado por bailar y por cantar. Canta, ríe, bebe, que hoy es Nochebuena, en estos momentos no hay que tener pena. Dale a la zambomba, dale al violín, dale a la cabeza y canta feliz. Al chico de mi portera Hoy le han traído en camilla y ya por pedir el aguinaldo. Al tendero de la esquina, Al tendero de la esquina, que ha tenido la atención de tirarle a la cabeza un pedazo de turrón. Canta, ríe, bebe, que hoy es Nochebuena, y en estos momentos no hay que tener pena. Dale a la zambomba, dale a la sartén, y dile al tendero que lo pase bien. Canta, ríe, bebe, que hoy es Nochebuena, y en estos momentos no hay que tener pena. Dale a la zambomba, dale a la sartén, y dile al tendero que lo pase bien. A verdade, Fernando, é que afinar non afinamos moito, Non afinamos nada, pero o ben que o pasamos grabando esta panxoliña e o cariño que lle puxeron os compañeiros a montala non ten prezo. Ao igual que non ten prezo poder estar esta noite en todos os seus fogares. Tania, isto xa toca o seu fin, non? Pois sí, Fernando, este programa vai chegando ao seu fin, pero queremos deixarvos en moi boa compañía. Pero non sen antes agradecer a todos os que fixeron posible este programa, pero sobre todo a vos por estar aí. E deixámonos co grupo convidado de hoxe, o grupo Rever. Queremos que pasedes unhas boas festas, moi bo Nadal e un próspero ano novo! Ese cariño que te regalé, me lo devuelves en este momento.
¿Para qué seguir con la mentira que me dices? Porque todos los muchachos de la calle te enamoran, corresponden a los besos y piropos que me mandan. Este cariñito que me daba, me salía por los poros, te tenía como un ángel, te tenía como un sueño. Ahora vivo solo vivo pesadillas. ¿Y qué pasó con tu amor? Tanto cariño, ¿dónde fue a parar? ¿Y qué pasó con tu amor? Tanto cariño, ¿dónde fue a parar? ¿Qué pasó con tu amor? Tanto cariño, ¿dónde fue a parar? Colaboran con este programa Viaxes Zafiro Tours Vilagarcía. Todos os destinos ao teu alcance. Desfruta das túas viaxes e vacacións sen preocupacións. Sabedes por que dou tan boas patadas no cu? Porque me arregla as botas este home. Xoques, son ferro, arreglado as botas aquí. Ei! Co permiso de Nemo Bandeira, Muebles Piñeiro. Creamos fogar, vestimos vivendas e diriximos proxectos. Visítenos en Caldas. Tecmalín. Ofrecemos todo tipo de maquinaria de limpeza profesional. Somos servizo técnico para a provincia de Pontevedra das marcas Karcher e Kruger. Multiópticas Vilagarcía, sexas como sexas, hai unha mo de multiópticas creadas para ti. Descúbreas. Cristalería Rías Baixas, un traballo delicado e transparente. En Cristalería Rías Baixas somos artesáns do cristal. Ler Librerías, todas las novidades en libros, regalos e xogos educativos para desfrutar nestas festas. O Fogar do Espeto en Moraña. Somos especialistas na preparación de carneiro, espeto e porquiño á brasa. Preparamos e levamos la comida a túa casa. Servizo único de catering e aluguer de carpas e todo tipo de estructuras.